Hai que recoñecer que che queda moi ben o gorro. Estás ben xitosiña, Celia? Dios, isto era o que me faltaba por ver a min, eh? Me cago hasta... Preguntándolle ao espello a ver se estás guapa ou non estás guapa, pero isto é un mundo descoñecido para min. Que non, Pailán, que non. Estou probando un gorro que me regalaron, non ves? Ai, o pucho así este, regalaronche un pucho, Dios. Que é pucho buedo. A Santiago voy ligerito caminando. Non sabes que é pucho buedo. A túa cultura musical, de verdad. Debe de ser unha cousa deses de vellos. Sí, de vellos mariñeiros. Mira unha cousa. Que me preocupei. Porque, de que? Coa cara de bruxa que tes, e mirándote no espello, se non pensei que te estabas convertindo nunha madrastra de... Que bonito, ese ataque así gratuito, que me lanzaches, está moi ben. Dame unha cousa, e a ti, que te importa en que me convirta eu? A ver, dime, te importa? O aquí e dejo charmen, que non me importa, claro que me importa, que antes aí sentado, no corte do bocadillo, comín unha maza. Que? Quen me regalou a maza? Eu. Ah! Home, como boa compañeira, é que xa daste. Sí, no, pero xa madrastra, porque a madrastra de Blancanieves que facía coas mazás. Veneno, veneno, xa a mazá non lle foi falta moito veneno, porque a mazá é merda. É como a verdura toda, esa cousa que ven todo de... Porque o chuletón e o colesterol... Vete, mi má, de verdade, como tens a cabeza hoxe. A ver, a ti o que te preocupa é o veneno da mazá, non? Sí. Bueno, pois mira, non te preocupes, que os venenos dos contos só lle fan efecto ás nenas bonitas. E ti és un borrico peludo. Dios... Pois está tranquilo. Non sei a que contestar xa antes, se as nenas bonitas ou as princesas tamén lle afecta. Por exemplo, a princesa. Si, sí, pero a ti de princesa non tens moito. É burrico, sí. Sí, sí, sí. Ti chámame burrico, e non es consciente de que o burrico é unha especie protegida. Alma de cántaro. É verdad. É verdad, confundime, pues, porque mira, agora estou mirándote así máis de cerca e recordasme máis o papa oso, de riciños... O papa oso, non papa hostias. Papa oso de riciños de ouro. Vale. Pero que parecerá un jabalí, se vai facer... Ai, mira que ben xa, sí. Es de ter familia desa tamén. Que? Te metes con a miña familia, por favor. Que, no, si... contigo, máis. Vou-te dicir unha cousa. A ver... Estamos con personaxes de contos, justo ao che esta cousa, vale, pero vou-te dicir que ti, a min, sabes a quen me recordas? A quen? A Gruñón, que agora mesmo non sei se era un enano de Blancanieves ou era un pitufo, que cara, pero se é azul é pitufo, eso non é... Pois mira, sabes o que che digo eu? Que? Que non sabes o que pajaría eu, porque me recordarás a Mudito. Que non calas. Ainda por riba non dis un ao dereito, de verdad. Ten remedio este. Que faz como o dos hermanos Mars. Mira, vamos a ver, eu cando falo, sí, tamén sei dicir cousas perfectas. Porque, ay, sí, a ver, a ver. Podes dicir unha cousa para que quedes con ela para a vida. A ver. Quédache ben o gorro. Ai, sí. Gusto, che co gorro. Me cago en diola. A ver, justo, a ver, co gorro. Mi justo, justo, me cago. Justo, me... Jorro, caralho, me importa, jorro, mi justame sin nada, de nada. Pero se a pregunta concreta é justarme co jorro, a resposta correcta, Sí. Acabo de acordar. Sí, pois algo así parecido díxome Braulio, cando probei, cando me regalou. A regalou xo Braulio. Sí. Braulio, que será Braulio? Que como será ese tipo para ter nome de postre de chocolate xa? É un brownie. Bueno, que merda, brownie, son consonantes. Ves como é un borrico. Por favor, segunda vez que me chamas borrico, me cago en diola. Bueno, pois vou dicir unha cousa. Braulio... Lío. Lío, non tivo en conta como son as cores, ainda que ti andas así descascarillada, non puxeche la zamarra, as cores do noso uniforme non combinan moi ben con este pucho. Creo que non puxeche o uniforme con pucho de por suposto que non, por suposto. Como vou poñer o gorro con uniforme estando con Braulio? De feito, non levaba nada. Se volves pegar aquí e me creas unha anxina de peito e matasme. Vamos a ver. Non le vou dar nada. Nada. Nada de nada. Nada de nada. Me cago. La mar salada, Dios mío. Pero nada de nada. Nada de nada. Algo hai que poñar. Era. Algo hai que poñar, porque senón despois veñen os catarros, colle la baixa. Ai, mírate que bonito. É choliño que te preocupas por min. Non me preocupo por ti. É que sabes que pasa, que se non vas traballar, polo que sexa, o teu chollo teño que facelo eu, entón, estou preocupado por min. De verdad, que es idiota. Pa unha vez que dís algo mínimamente aproveitable, vai xa, ao momento, xa cajas. De verdad. Xa razón, acabame de dar de conta agora mesmo. De que cada vez que falas sube o pan, non? Non, non, non,
de que se ti non vas traballar, o que ten que facer o teu chollo é o encarjao, non eu, o encarjao. É inútil. É inútil, pero é o encarjao. Non sei que non puxo, pero é o encarjao. De verdad, mira, paso de ti, non ten remedio, de verdad. Non hai por onde collerte. A diola, non hai por onde collerme, trepa aquí. Eh? Non, que quero mirar eu. Como me queda o gorro de Braulio, mira, dios, parece unha mezcla entre el Papá Noel e el Yeti. Sí, ten razón. Mira, quedache moi ben, sí, eh. Sí, pero mira, se aprobas así, quedache mellor aínda. Pas pan, vai para traballar, anda. O peor é que me metiches un dedo nun ollo. Dios, isto non me pasaba a mí se traballar en Supernita. Compre Supernito, compre Supernito, todo moi barato e ben colocadito. Compre Supernito, compra Supernito.